A segunda charla do día, a segunda ponencia, que corre a cargo do antropólogo Marcial Gondar, que nos falará o maior especialista en Galicia en cuestións da morte, dende a perspectiva antropolóxica, non práctica. Non te preocupes que todo chegará. Todo pasamos, sí. Vale. Vai dar a súa charla a Romeiros do Alén, Marcial Gondar, naceu en Pontevedra no ano 48, como vos digo, é antropólogo e catedrático de Antropoloxía Social na Universidade de Santiago, é membro da sección de Etnografía do Instituto de Estudos Galegos Padre Sarmiento e, ademais, do padroado do Museo do Pobo Galego. Comezou publicando traballos sobre procesos de transformación na sociedade campesiña galega, como fracaso do corporativismo agrícola en Galicia, aportacións para unha teoría do cambio, e posteriormente dedicouse ao estudo da morte na cultura galega. Actualmente investiga en problemas de antropoloxía urbana e comunicación e mercadotecnia. Ademais, foi Premio da Crítica de Galicia de Ensaio e Pensamento no ano 1990 pola súa obra Romeiros do Alén, que é un libro absolutamente de referencia para a antropoloxía galega. Ten varios libros publicados en solitario e en obras colectivas. Podemos citar A Morte, Romeiros do Alén, Mulleres de Mortos, tamén unha obra maravillosa, Crítica da Razón Galega, Entre os nós mesmos e os nós outros, e Que a antropoloxía aplicada do 2004, entre outros. Xa non nos demoramos máis, porque creo que é interesante escutarlo a ele e despois ter un tempo para poder preguntar e debatir. Vai ter que falar un poquinho alto polo... Perfecto. Bos días a todas, a todos. Moitas gracias pola vosa paciencia de estar aquí. Ben, eu titulei a charla esta Romeiros do Alén, que é unha metáfora, pero se queremos salirnos das metáforas, o que vou a falar é da cultura da morte na Galiza tradicional. É dicir, esa Galiza que agora, basicamente, só conocemos de referencia porque boa parte das cousas das que eu vou a falar aquí xa non existen. E antes de empezar a desenvolver este tema, quixera que nos fixeramos todos e todas unha pregunta. E a pregunta é a seguinte: que sentido ten que falemos de cousas que hoxe están basicamente perdidas? E eu creo que hai varias posturas, varias hipotéticas respostas frente a eso. Para uns é mera curiosidade polo exotismo. É dicir, é isto que fan os xaponeses, que cando ven unha cousa rara se sacan de Kodak e despois miran o mundo pola Kodak, non? Esta é unha posibilidade. Mira que cousas raras facían os nosos vellos. Outra posición é, bueno, isto é unha erudición, é unha forma de saber cousas, como fai o historiador, pola curiosidade de saber como se comportaban tamén. Pero eu creo que hai outra posición que é a que vamos intentar adoptar hoxe aquí, que é bastante máis importante, e é que, estudando o pasado, isto permítenos a nós, hoxe en día, ser persoas críticas. Que quere decir isto? Que, estudando o pasado, nós podemos chegar a entender por que facemos o que facemos. E isto, como sabedes, é altísimamente incómoda, porque vos sabedes que fai tempo Fernando VII resulta que pechou todas as universidades do Estado español. Por qué? Porque lle molestaban porque pensaban. Non? É dicir, pensaban, entonces criticaban a monarquía, o goberno. Entonces, morto cando acabou esa rabia, decideu pechar todas. E entonces a Universidade de Cervera escríbelle e di que está moi de acordo coa posición da súa Maxestade, pero que non ten por que pechar a Universidade de Cervera, e dan a razón, porque lejos de nosotros la funesta manía de pensar. Pois ben,
isto é o que tendemos a facer. Bueno, isto é así, sempre foi así, que lle vas facer? Isto de a donde va Vicente, a donde va la gente. Pois ben, o meu interés en isto é que sexamos un pouco menos Vicentes, non? É que sexamos capaces de razonar o sentido que ten as cousas que facemos nós. E se quero razonar sobre as cousas que facemos nós, diredes vós, e a que ben que nos fales de outros, inda que esos outros sexan os nosos antepasados. Vos sabedes que para poder analizar, para poder criticar, hai só dúas formas, e é comparar o que nos facemos, ben sexa no espacio, ben sexa no tempo. Que quero dicir con isto? Nós facemos isto, pero aqueles outros fan este outro. Entón ven a pregunta, cal será mellor, o que fan eles ou o que facemos nós? E outra forma de facelo é, en vez de ser en horizontal, facelo en vertical. Nós agora estamos facendo isto, pero antiguamente facíase isto outro. E entón é cando podemos dicir por comparanza, podemos dicir, home, pois isto que facemos nós parecenos que está ben ou parecenos que está mal. Porque se non estamos, os máis vellos do lugar, seguro que vos acordades daquel comentarista deportivo José María García, que chamaban Butanito. E cando en España había unha sola televisión, a única que había, decía él con moita sorna, televisión española, la mejor televisión de España. Claro, se non é outra é a mellor. Pois ben, o que vos invito a que fagamos é isto, de comparar con outras. Non? Ahora, se vos fixades, isto aos distintos poderes non lles interesa absolutamente nada. De feito, todos os seus esforzos é por facer desaparecer o espacio e facer desaparecer o tempo. Como se fai desaparecer o espacio? Pola vía de homoxenización. Ti vas a un restaurante de aquí e comes unha cousa, pero ti vas a un hotel 5 estrellas de Katmandú e come lo mesmo. Non? É dicir, a globalización, a homoxenización, fixo que as diferencias espaciales cada vez, e as poucas que quedan son meros obxectos turísticos, é dicir, unha cosa de exotismo, de curiosidade. Pero, claro, o tempo é máis difícil de facer o desaparecer, porque xa pasou. Como se fai desaparecer o tempo? Pola vía de desprestixialo. Nós somos os modernos, os outros son antigos, son vellos, son atrasados. Polo tanto, claro, pobriños, non sabían máis. Iso que decimos nós. Non? Pois ben, frente a isto, nós vamos a ver se os vellos son tan atrasados como parecía. Isto é, como vedes, un esquema xeral. Vouno a intentar aplicar a isto da morte. Como vos sabedes, a morte produce ansiedade, preocupación, se me apurades medo, en todas as culturas. Isto é común a todas. O que non é igual é a forma de enfrentarse a esa angustia. A forma de enfrentarse a esa ansiedade. Aquí cambian, aquí as respostas son distintas. E, polo tanto, o que vamos facer é ver como nos enfrentamos nós a esa angustia que produce a morte, hoxe en día, as sociedades chamadas desenvolvidas, e como se enfrentaban á angustia da morte esos pailanciños que son os nosos antepasados. E despois poderemos xuzgar cal nos parece mellor. Pois ben, empecemos polo presente. Como nos enfrentamos nós á morte? O máis moderno que temos nós para iso. Pois eu diría, se o quixéramos resumir, que nós utilizamos a alternativa á aspirina, ou, se preferides, a alternativa á avestruz. Temos un dolor, tomamos unha aspirina, no mellor dos casos o dolor pásanos, pero como vos sabedes, a aspirina é un analxésico, quere dicir que se tes un mal, o que fixeches foi sacar os síntomas, pero o mal queda aí.
E por que digo tamén alternativa á avestruz? Vos sabedes iso que contan das avestruces, que cando se ven perseguidas, e que non poden escapar, e xa debe ser o cousa boa para un bicho como estos meterlle medo, disque que meten a cabeza debaixo da area pensando que ao non ver o peligro desapareceu. Pois ben, nós veredes que facemos exactamente isto. E como facemos? Facendo desaparecer todo, metendo a cabeza debaixo da area. E por que digo isto? En primer lugar, vos vedes que hoxe en día desapareceu o loito. Antes a xente, todas as mulleres, todas de negro, os homes con brazalete, coa corbata negra, con non sei que, todo iso desapareceu. Segundo, o morto, o cadáver, expúlsase da casa, non? Cara aos tanatorios. Non? Entón xa botamos o morto para fora. Terceiro, o cadáver, antes vías un morto e ben vías que estaba morto, poñenlle un pano esa a cabeza para que non abrira a boca e tal. Hoxe maquíllase, e se estáis en Estados Unidos, moito máis. Dicir, hai unha empresa que se dedican justamente a maquillar mortos. ¿No? Y los ponen todos con los labios, señoras con los labios pintados, todo con coloraditos, con su colorete, con su canesú. Pois ben, isto é o que facemos. Outra cousa máis, os cementerios expúlsanse das zonas habitadas. Antes vos vades por calquera aldea e vedes que ao redor da igrexa estaban as tumbas. Están as lápidas ali. Pero é que en ese adro, onde están as lápidas, era onde o día da festa se facía tamén a festa. É dicir, que cumplías aquilo da canción e bailaré sobre tu tumba. Non? Ahora, por pretendidas razóns de asepsia, poñemos o cementerio lonxe. Quen quere vivir ao lado do cementerio? Non? Entonces, dice, bueno, aceptemos o da asepsia, pero fixádevos nos muros dos cementerios, a veces horrendos, de cemento armado, así todo un murazo, pero é que se as miasmas se hai, salen por riba, que non, o sea, aí non protexe nada, non lo queremos ver, non? É dicir, polo tanto, expulsado tamén para fora. Outra cousa máis, falar da morte é de mal tono. Dice, home, pero por si con estos temas, home, pero non seas macabro, home, deixa esos temas. Dadesvos conta que nin queremos... O moribundo antes era un actor, non estaba ali xa nas últimas, entonces a familia ao seu arredor e o vello, non vos olvidedes que os cartos están, non sei que, tal, todos ali, el era o protagonista, non? E os outros, e mira cobillo, non te olvides que se fai Manueliño, non sei que tal. Ahora, como morremos? De apéndice dun montón de máquinas. É dicir, non hai nada que hacer con el enfermo, porque xa está xa fuera de la circulación, pero le ponemos non sei que e la cosa non sei que, non sei cuánto. É dicir, vos recordades as fotos aquelas de Franco que salían, é dicir, todo cheo de tubos, e ao final era un apéndice ao final dos tubos. Non? É dicir, deixas de ser persona. En resumen, a morte, nós, hoxe en día, convertémola nun tabú. É o tabú que sustitúe o vello tabú do sexo. Si vos visitades o Museo Británico, pois veredes aquela inmensidade, non? E, de vez en cando, en moitas salas hai esas mesas victorianas, que teñen unha curiosidade, e é que as patas das mesas están cubertas por unhas fundas, despois todas moi bordadiñas, cunhas flores e con non sei que, e entonces o Cicerone, o guía, sempre se di, saben ustedes por que le ponían fundas a las patas de las mesas? Porque le recordaban a las piernas de las señoras. E entón, claro, nos rímonos moito porque sabemos toda a represión sexual, todo Freud, todo tal. Bueno, pois nós hoxe coa morte facemos exactamente o mesmo. É dicir, e xa, se eres millonario, entonces puedes aspirar algo máis, se es que te crionizan. A crionization.
E que é isto? Que te congelan coa esperanza de que cando se sepa refacer a peza que che saberiou, te descongelan, te cambian a pieza e tú, sabedes que hai moitos personaxes, coño, que se, porque normalmente manteñen un secreto e tal, que están, Walt Disney é un dos que din que está crionizado e non sei que, non sei cuánto. Calquera persona que teña sentido común dice gilipollas. Bueno, isto é o que é como nós xestionamos a angustia da morte, lejos de nosotros la funesta manía de pensar. Bueno, ahora vamos a comparar esta forma de xestión, que vedes que non leva moi lonxe, coa forma de xestionar a angustia que tiñan os nosos antepasados, que tiñan os nosos ancestros. E entonces vos sabedes que cando morría alguén, sonaban as campanas, a través do sonido das campanas ti podías saber se era home ou se era muller, porque tocaban distintos, ou se era neno, non? E entonces corría esa noticia na aldea, como regueiro de pólvora, ai, é que morreu Ló, ai, foiche fulano e tal. E entón de cada casa, pois salía un, polo menos un, a ver, a ir ali a dar o pésame, a ver se podía axudar, non sei que, a casa do morto. Ben, nas casas da aldea, vos sabedes como son, como eran, a maior parte das portas das casas da aldea, que eran esas portas partidas, que ti podes abrir a parte de arriba, mentras a da baixo queda pechada, como era na vida ordinaria. Pois chamaba unha veciña, pum, pum, a da dentro, abríalle a parte que queres, que non queres, a transacción era, ai, pois tal, pois nada, hasta logo, non sei que. Normalmente había moi pouco interés en que a xente entrara no interior da casa. Eso asociábase con moitas cousas, a ver se van botar mal de ollo, a ver se non sei que, os rapaces e os animales e tal. Salvo aquel pequeniño que lle facía na porta de baixo un buratiño para que entraran as galiñas e tal, a peteirar ali na cociña, as migallas e tal. É dicir, a intimidade, a privacidade da casa era algo que verdadeiramente se tiña moi en... E o máis que podías entrar era na cociña, pero dali para arriba, dificilmente. Solo había dúas ocasións en que este sentido da privacidade se rompían. Un era no carnaval, cando entraban os mozos polas casas, non sei que, pero hoxe non toca falar do carnaval. E outro era cando había unha morte. En ese momento a porta estaba entornada e entonces calquera entraba para dentro, tal, non sei que, falaba ali, poñíase, iban para o velatorio. Cando eu estudiaba estas cousas, sabedor dese sentido de privacidade que tiñan eles, recordo que lle preguntaba unha señora, bueno, que lle parece isto de que entren na casa así e tal, así... E di, bueno, veñen para acompañarte, veñen para estar contigo, pero tamén veñen para cheirar. De xeito que, decía a boa da señora, tes que estar cun ollo naquelo que che pasa, o dolor, a preocupación e tal, e con outro mirando que andarán a facer. Aquí termina a historia, pero se vos pensades ben, cando unha persona, un amigo ou unha amiga nosa ten un problema, sobre todo se é un problema serio, nós que intentamos facer? Intentamos distraela, intentamos que pense en outra cousa, intentamos que non este totalmente concentrada naquilo que lle pasa. Mirade, isto da porta sin que nadie diga nada, simplemente un ollo naquilo que che pasa e outro mirando que andarán a facer, que nos está a decir? Que ese 100% de preocupación que ti tiñas por aquilo que te pasou, en este momento redúcese como ao 50%. Un ollo naquilo que te pasa e outro, dadesvos conta que estamos disminuindo a angustia. E non fixemos máis que entrar. Pero, cando había unha morte, además de entrar, despois empezaba o velatorio, e o velatorio empezaba falando. E de que se falaba? Hai todo un rango de conversacións. O primeiro é o de que foi, e como deixou de ser, e non sei que pasou. O segundo,
casos parecidos. Ai, pois tamén a fulano, tal, lle pasou, tamén morreu, non sei que, tal, e outro, non sei que, máis alá. O terceiro, temas da vida cotidiana. Mirade, co isto do precio do leite que pagan, e non compensa ter as vacas, porque non sei que, e si estamos na costa, e que ahora a sardiña, xa nin de non sei que, e si vas á meixa e non hai nada, que non sei que non sei canto. Cuarto tema de conversación, chistes e concretamente chistes verdes. De xeito que non era nada infrecuente que unha dos afectados da casa, as culturas tradicionales, sabedes, culturas de tradición oral, sabedes que teñen moi bons narradores. E entonces non era raro que vías que a persona ante un daqueles chistes que verdadeiramente tiñan gracia soltara a gargallada hasta que se daba conta de que aquelo non era políticamente correcto e volvía outra vez. Pero, se vos fixades, a labor de desviación da atención sigue actuando. Pero recordades o que vos decía ao principio e de que foi e de que non foi. E o segundo tema eran casos parecidos. Xa é difícil que un refrán non teña razón, porque son moitos anos de sabiduría que se concentran, pero hai algúns que sí que son unha parida. E un destos é ese que a veces decimos nós, mal de moitos, consuelo de tontos. Por que digo? Porque cando ti tes un problema e crees que ti eres o único que ten ese problema, no fondo que pensas, mira ti, os outros que ben están, e toda a negra veme a caer a min, e tuvome que pasar a min, e non sei que eu teño aquí, non sei que, isto é o destino, non sei que, non sei canto. Que é o que están dicindo sin decir con aquelo de casos parecidos? A mensaxe que te están lanzando é, ti non eres ningunha persona rara, ti non eres alguén sobre o que caen todos os rayos que caen sobre o planeta. O que hoxe che pasa a ti, pasoulle a fulano, pasoulle a zutano, pasoulle de máis alá, ti eres un máis entre todos e nada distinto. Vedes que seguimos esculpabilizando a situación. Ben, no velatorio iban pasando as horas, iban pasando o tempo, iba chegando a noite. E entonces alá as tantas da noite, porque a veces os velatorios podían durar 2 días, e se era unha zona de montaña e había neve, pois había que esperar hasta que se pudera sacar o morto. Pois ben, entonces polas noites que se facía? Nos velatorios sempre había algo para comer, unhas galletas ou que fora, e sobre todo había bastante alcohol. Era anís para as mulleres, licor café para os homes, aguardiente, todo este tipo de cousas. Ben, e en ese contexto era cando se empezaban a facer as bromas, empezábanse a facer os xogos, empezábanse a facer as falcatruadas. E de que xogos estamos falando? Pois basicamente non eran xogos especiales, eran os xogos que se xogaban fora, eran xogos de prendas. Xogar as prendas, sabedes? Non? E entonces, pois que sei eu, pois estaban xogando as prendas e o que perdía, para pagar a perda, que tiña que facer? Pois podía ser, tes que poñer un zapato do morto, tes que dar un pico ao morto, tes que non sei que, non? E así era, así pasaban a noite. Pero outras veces eran bromas e máis, que sei eu, a velliña que estaba ali ao lado da caixa rezando infinitos rosarios e tal, e que ao final, vencida do sono, caía. E entón sempre había o gracioso, iba por un cordel, ataba a man da vella a man do morto, de xeito que cando despertaba a vella iba a frotar os ollos, viña a man do morto detrás. Outra vez, eso contaban uns, dixe, bueno, quería disculparse un pouco, dicía, bueno, é que había moita fame e tal. Vos sabedes que nas casas, sobre todo dos ricos, unha das costumbres bastante estendida era que se cocía pan, cocías unhas fogazas de pan como rodas de carro, e poñíanse ali como hoxe a veces se poñen os regalos das bodas, non? Estaba ali durante o tempo que duraba o velatorio, hasta que despois
cando xa era o enterro, repartíanse entre os pobres e quen quería o pan. E contábame, o que me contaba a mí, xa era maior, pero dicía, é que nós éramos nenos, entonces víamos, nós pasábamos máis fame co carajo, e entonces víamos aqueles moletes de pan e caíanos os ollos. Pero claro, ali había moita xente, non había forma de quedarse cun molete daqueles. Con tan boa sorte que foron por debaixo, vos sabedes que normalmente arriba no sobrado vivíase e abaixo estaban as cuadras, con tan boa sorte que o piso tiña algún furado que outro. E un dos furados, ó casualidade, según el, coincidía ca cabeceira da caixa. Entón, que fixeron? Colleron un varal, meterono polo furado, desde a corte, pinzaron para arriba, claro, o efecto visto desde arriba era totalmente distinta, que a caixa empezaba a levantarse, co cual todos os que estaban ali escapados e tal, o morto levantouse, quedou o chisme vacío, eles colleron as bolas que puderon e marcharon. Bueno, isto era o tipo de cousas que se facían nos velatorios. A parte de, xa había moi acuñado en moitos sitios, isto é fillo de velatorio. Ali pasaba de todo. Pois ben, cando nós facemos isto, ou que falamos desto, dicía, pero menudos bárbaros, pero como facían este tipo de cousas? Que función, por que se facía? Cal é o sentido oculto desta práctica? Isto de estamos mirando cos ollos do espello retrovisor. Vos sabedes que os medos hai dúas formas de enfrentarse a eles. Un é fuxir e outro é a repoñerse. Non? E entonces, que sei eu, pois a historia, os mozos antes que salían xuntos ás festas, ainda non había coches, non había nada, entón xuntábanse todos, iban a desfacer o baile, por exemplo, da parroquia do lado, e entón, pois, era o aturuxo, cando había dous momentos en que funcionaba o aturuxo, un cando un da outra parroquia que se metía con eles, porque eles iban a sacarlle as mozas aos da outra parroquia. Cando se metía con eles, soltaba o aturuxo, son de la lingua, que me deu un pau, doulle un peso, se é de Carballo, doulle 30 reais. Todo iso tal, e entón era como a mí la legión. Xa os outros sabían que era o aturuxo da súa parroquia, iban ali, e entón sacaban as bisarmas, pero hoxe non toca iso. E outras veces era cando xa iban a recollerse porque había que volver para a casa. E entón un deles andaba o turuxo, sabes como e despois decía as palabras, e entón ibanse xuntando todos e iban para a casa. E contábame un, decía, claro, íbamos para a casa todos xuntos e pasamos por diante do cementerio. E de repente a un agarrarono pola chaqueta, e claro, botamos todos a correr, as ánimas, non sei que, tal, toda esta era a historia. Pero había esta historia con outro final. E viñamos tal, tamén a un agarraron a Manolo, Manolo era doble como un carballo, era o máis valente da parroquia, non sei que, agarraron pola chaqueta, entonces el douse a volta e di, bueno, carallo, unha silveira. É dicir, os medos solos se disolven cando ti te enfrentas a eles. Pois ben, o que se está facendo aquí é justamente iso, a repoñerse ao medo, enfrentarse ao medo, é dicir, loitar contra o medo. Pero, dice, moi ben, pero unha cultura tan respetuosa cos mortos como era a nosa galega de antes, dice, como poden facer esta barbaridade? Mirade como facían. Cando che dicían, bueno, isto contábanche o dos xogos, o das bromas e todo iso, contábanche como que facían todos, pero cando ti empezabas a preguntar, bueno, pero todos quenes eran? Bueno, eran os mozos. Si vos fixades, o ser mozo ten un estatus particular. Por un lado, eres membro da parroquia, por suposto, pero por outro lado, ainda xa cando estás casado, cando volves do servicio, iso xa eres un home feito e dereito. Pero o mozo permíteselle un montón de cousas, que sei eu, por falar de outro exemplo, durante o carnaval, que facían esas bromas pesadas, collían o carro, botabanlle ao río, despois o outro tiña que ir alá ao río a buscar o carro, me cago no carallo, cantos pés que mato, home, non ves que cousa de rapaces.
É dicir, o ser mozo, o ser rapaz, ten un certo estatuto permisivo. Segundo, facíase, como vos dixen, en un contexto de xogo. Non? Imaginádevos esta escena, dous rapaces, un que lastima o outro, que o manca, e bueno, dixo, home, pero non ves que foi xogando. Outra vez o xogo ten ese estatuto exculpatorio en que non son de aplicación as normas da vida cotidiana, as normas da vida seria. Terceiro, decíamos que no velatorio podía faltar de todo, pero alcohol non faltaba. Co cual, ás tantas da noite, que máis que menos tiñan uns cuantos grados de alcohol en sangre. Non? E entonces, exacto, e entonces a cousa, un que se mete con outro, que lle falta o respeto, que non sei que, o outro que lle vai a zorregar unha larpeirada. Home, non fagas iso, coño, non ves que está borracho. Mirade, mozos en contexto de xogo borrachos. 3 mecanismos exculpatorios que permiten transgredir a norma e ao mesmo tempo con costos mínimos. E seguimos, non? É dicir, a parte das lerias, xa a última cousa que pasaba era cando xa pasara o velatorio, xa estaba ao chegar ao cura, estaba toda a xente ali da parroquia para ir ao enterro, e entonces viña a última das cousas. Vos sabedes que era bastante tradicional que a muller e as fillas non foran ao enterro, é dicir, non foran ao cementerio, que se quedaban na casa. E entonces, cando todos estaban ali, que a caixa estaba salindo xa pola porta da casa, xa non iba a volver máis, entonces as ventanas, que estaban cerradas, abríase a ventana e empezaban os prantos. O pranto é algo que hoxe en día desapareceu casi totalmente. Eu ainda pude entrevistar a última, porque había choronas profesionales tamén, había aquí en Cangas, recordades o dito, vai chorar a Cangas, non? Pois a cousa ben deso, había unhas, en Cangas había unhas choronas, a Torrosa, por exemplo, que foi unha das que eu entrevistei, que era, bueno, ben, que era o pranto? O pranto é a ventana ábrese e entonces que sea a muller, se é o home, ou se non a filla, se é unha nai, salía pola ventana e entonces empezaba cunha palabra que prácticamente se perdeu en galego, empezaba a carpir. E que era isto de carpir? O de carpir era, os prantos teñen berros, saloucos, máis ben, e palabras. Ai, non sei que. E o pranto ten dúas partes. A primeira parte era todo aquilo que ti tiñas cando estaba o morto en vida e que agora se perdeu. Ai, que vai ser de nós, oliñas como corvos nestas 4 paredes. Ai, non sei que, non sei canto e tal. Ben, esta era a primeira parte do pranto. E a segunda parte era todo aquilo que agora, outra, non? E ti que tanta fame me sacaches que nunca cheguei á tua casa sin que me deras unha tasiña de caldo e non sei que, pensade en ese contexto de fame. Ben, e a segunda parte era que vai ser de nós agora que ti xa non estás, é dicir, o que che espera. E todo isto mezclado, como vos digo, con saloucos, con berros, con non sei que. Isto era un pranto. Si vos, para entender o pranto, vos recordades aquelo de Castelao cando el dicía gustaríame escribir unha comedia en 2 actos. Na primeira é unha corte, está un cucho morto e están as neniñas da casa chorando polo cucho e entonces las señoritas del patio de butacas se ríen mucho, mentras as que están no galiñeiro choran. No galiñeiro estaban os pobres, estaba o público. E na segunda escena, recordades que Castelao di, a segunda escena é o salón dun pazo, está un cojín de terciopelo, hai unha cadeliña morta e as señoritas do pazo están dicindo unhas cousas nas que os que están no galiñeiro os cáchanse a rir. Pois ben,
Non quero dicir que as cousas hai que entendelas tamén no seu contexto. Bueno, como entendemos isto do pranto? Eu, a veces, cando falo desto, digo, vos imaginade, dicía aos meus alumnos, é dicir, imaginadvos que vos morre unha persona moi querida, vos sodes dunha aldea, e ese día, ademais, está con vos unha amiga vosta que é de La Coruña. En Santiago, isto de La Coruña, pasan por moi finos. Entonces, imagínate que túa avoa ou túa nai que fai unha cousa desas. A vos que vos parece? Dice, home, pois sería bastante vergonzoso. Claro, porque quedas como un pailán, non? Mira ti con estas cousas e tal. O sea, que iso dos prantos parece que é vergonzoso. En cambio, o que non é nada vergonzoso, senón todo o contrario, é moi fino, é, imagínate esta escena, quedamos a las 5:30, ai non puedo, que a las 5:30 tengo que ir a mi psicoanalista. Ir ter psicoanalista é unha cosa de buen tono, facer un pranto é unha cousa pailana. Ben, vamos volver ao pranto. Si vos fixades, a psicoanálise consiste no seguinte, que aquelo que che está pasando a ti, que che corroe, en vez de guardalo para ti vomítalo diante do psicoanalista, que se chama abreación. Non? E en eso consiste a terapia, non? En esa expulsión. Ben, que foi o pranto? O pranto foi un axuste de contas, como un empresario que fai as contas de como lle vai o negocio, o que tiñas antes, o que tes agora e o que che espera. Pois ben, no pranto faz eso. É dicir, e diante de quen? De algún psicoanalista? No, diante de toda a comunidade que está ali esperando que sala o morto para leválo ao cementerio. E además con outra ventaxa, e é que con costo cero, que o psicoanalista tense que pagar. Decía Freud, Lacan, etc., que era proporcional el nivel de terapia al nivel de desembolso. Non estou dicindo coña ninguna. Ben, vedes entonces que o momento de máxima separación, porque claro, isto do vómito, nós todo é tragar pa dentro. Isto do vómito pode ser incómodo de ver, pero cando ti tes un empacho e consigues arroxar, ti quedas como Dios. Pois ben, isto das tensións, en vez de guardalas pa dentro e expulsalas, é unha forma de baleirar o vaso. É dicir, pois ben, a vista, e isto hai moitas máis cousas que estou deixando no tinteiro, pero o que quero dicir con isto, ahora vamos a comparar iso da política do avestruz que víamos antes frente a esta nova política de coller o toro polos cornos e empezar a xestionar tensións. Cal das dúas alternativas vos parece ben, vos parece mellor? Non hai dúda de que esta. Que quere dicir? Que o do pasado sempre é o mellor? Non. É dicir, non hai cultura tan boa que non teña algo de mala, ni cultura tan mala que non teña algo de bo. Entón, o que se trata de que nós, se vos dades conta, cando falamos de progreso, seguímolo inmediatamente do asesinato. A que chamamos progreso? A rachar totalmente co pasado e instaurar un mundo totalmente novo. Lo moderno. Hai que estar, vos mirad hasta por aí, seguro que hai algunha antes, nas tendas poñíase relojería Arturo Rey, casa, non sei se o sigue poñendo, casa fundada en 1800 non sei cuánto. A filosofía é unha casa antigua, polo tanto unha casa que ten garantía. Ora mirade como son os rótulos das tendas. Novedades Clarita. Hai que estar a la última. Isto es lo más in. Isto es... Para quen é bo isto? Isto obviamente é bo para os que venden. É dicir, eu a veces fago a seguinte pregunta. Vos mirastedes cantos botóns ten a vosa lavadora ou o voso fregaplatos? Pois diredes, botóns, posicións, o que sea. Pois ten 12, ten as que sea.
E fago vos outra pregunta. E desas 12 posicións que ten, cantas utilizades? O mellor utilizades 3 ou utilizades 4. Pero vos sentidesvos moi frustrados porque non tedes na casa ainda a lavadora non sei que tiene 24 posiciones. Dadesvos conta, sobravos as que tedes e ainda vades a por máis. Isto para que a quen lle ven ben? Os que venden a lavadora. Son os únicos que, claro, é dicir, eles teñen que vender. Se non hai necesidade, hai que inventársela e hai que crearla. Non? Pois ben, polo tanto, o que vos digo é, frente a eso de considerar que o progreso é simplemente o último, é dicir, mirar pa diante, nós non miramos pa atrás. O noso mundo mira pa diante. E por iso se producen esas cousas tan gilipollas como el viejo coño carcamal que se viste como un chaval de 16 e anda haciendo el ridículo por la calle. Por que o fai? Faino porque sabe que os vellos están de sobra. Bueno, menos que non hai sobre todo na aldea non hai negocio maior que ter unha granxa de vellos. Tes 3 ou 4 vellos na casa e eres, coño, un potentado. Pero ben, é dicir, por eso vos decía ao principio, ser críticos quere decir simplemente traducido non ser gilipollas. É dicir, quere decir non comulgar con rodas de buiño. Quere decir que o bo pode estar en calquer sitio. Entón, é obvio que o mundo tradicional tilla montóns e montóns de cousas malas, pero tilla algunhas que non eran malas. E entón, de que progreso estaríamos a falar aquí? De un progreso que colle o bo este donde este, na modernidade ou na tradición, é que se desfai do malo este tamén donde este. Pois isto é un pouco a idea que eu quería desenvolver diante de vos. Vos sabedes que hai un dito que di ti podes levar o cabalo a beber ao río, pero que beba ou non beba é cousa do cabalo. Por ben, isto é, eu intentei levarvos ao río. Ora, o de beber ou non beber é cousa xa vosa. Si queredes que comentemos algo, pois podémoslo comentar.